O Concello de Pontevedra levará a cabo o proxecto Composta, un sistema experimental de recollida de lixo orgánico. Esta actuación terá lugar nunha zona delimitada da cidade e será voluntaria e gratuita. É unha zona que está comprendida entre, para os fagades unha idea, partiría máis ou menos da mitade de Loureiro Crespo, viría cara abaixo, viría por Fernando Olmedo, Cruz Vermella, toda a zona vella, Arzobispo Malvar, Riestra, Augusto González de Sada, subiría por Joaquín Costa e remataría aproximadamente pois eso, a altura de antes do Sagrado Corazón ou por ali, máis menos. O proxecto está dirixido aos bares e restaurantes da zona, ás residencias, froiterías e supermercados e aos particulares. Antes de que entre en funcionamento, o Goberno municipal realizará unha campaña de sensibilización porta a porta, informando e repartindo os medios técnicos. Contenedores específicos, cubos específicos e bolsas compostables. E ao mesmo tempo unha chave. A chave sería deste estilo e sería unha chave electrónica. De tal maneira que introduces a túa chave, ábrese e despois ti cando deixas de usalo xa cerra ele automáticamente. Todos os que participen neste proxecto contarán cunha chave electrónica para abrir os contedores que estarán repartidos pola cidade. En total serán aproximadamente 2.000 chaves e 60 colectores. O obxectivo é conseguir a mellor calidade posible de compost e, por iso, o Goberno municipal retribuirá as empresas en función do tipo de lixo. Vamos a retribuir a empresa en función de se os biorresiduos son de boa calidade, vai se lle retribuir máis que se son de mala calidade. Xa vai haber unha escala na retribución, de forma que a propia empresa tamén lle interesa que non haxa moitos digamos, impropios nesos biorresiduos. O custe deste servizo ascende a 421.000 euros no primeiro ano e 348.000 no segundo. A intención do Concello é poñelo en marcha o antes posible, xa que a normativa actual establece que a finais de ano se teñen que tratar o 50% dos biorresiduos.